quinto A. Eu son Anxo e son alumno de sexto A. Estamos en Cedeira, no CEIP Nicolás del Río. Que che parece se imos á Biblioteca Escolar Carlos Labraña? E quen é Carlos Labraña? Carlos Labraña é un maravilloso escritor de libros de teatro. Que interesante. Imos. Que é iso? Non sabedes o que é iso? Non. Como non o vades a saber? Nunca os levachedes pa casa? Non. Pois mirade o que hai dentro. Bueno, eu estaba aquí esperando polos interactivos da aula do meu fillo, de cuarto A, pero, bueno, xa que estamos aquí, vou explicar un pouco a mochila viaxeira que estuvo ano pasado na miña casa. É unha sorpresa enorme cada vez que ven á casa porque trae un montón de cousas que viaxan á nosa casa para ter momentos pois agradables en familia. Trae xogos, trae películas, trae libros, obviamente, nos fixemos un repostería, trae un CD que nos gustou tanto que acabamos mercándoyo, e, bueno, unha chea de cousas que hai que investigar e hai que disfrutar delas na casa, en familia, estupendamente. Biblioteca Escolar Viveiro de Cidadanía. Rapaces, vinde. Que pasa, Candela? Imos investigar se a nosa biblioteca escolar é un vivero de cidadanía de verdade. Veña, pois imos. Ti por ali. O Kahoot é unha das novas tecnoloxías que temos na nosa biblioteca, xunto a realidade aumentada e o croma, porque nos axudan a pasalo ben mentre aprendemos, como facemos en Aprender a Investigar nos de cuarto e sexto de primaria. Sí, pon estos zapatos, son muy poderosos. Fora, deixar en paz. Non podo baixar de aquí o granxero. A mí pareceme que o teatro nas escolas é fundamental. É importantísimo a nivel de lectura, xa que axuda a aprendizaxe, porque motiva moito aos nenos a releer, porque teñen o seu papel e queren ler e releer cada papel. Despois, a nivel xestual, é dicir, sair a un escenario, en representar, en improvisar, é importantísimo tanto a nivel escolar como a nivel xeral. Vai me axudar a volver a miña casa. Non tes cerebro? Pois imos. Un patio como outro calquera, quizáis algo gris demais. Unha pista enorme, sen as porterías de fútbol oxidadas nos extremos e unha bancada de formigón nun lado. Somos conscientes de que a familia e a escola son dous pilares básicos, fundamentales na educación dos nosos nenos e nenas. Por iso, nestes últimos anos, intentamos deseñar actividades onde as familias xogaran un papel activo, non? Que tiveran moitísima implicación. Dende o equipo de biblioteca vanse propoñendo actividades en relación por exemplo, ao currículum cedeirés. Un deles que a min me gustou moitísimo foi o de Salseiro de Recordos. Nesa actividade de investigación as familias proporcionaronos fotografías e información desa vida mariñeira de fai tantos anos. Tamén dicir que a verdade é que pouco a pouco, cada vez máis, as aulas se van implicando no proxecto nos temas que propón a biblioteca escolar. Traballan razonamento lóxico, traballo por equipos, e, bueno, os nenos pouco a pouco van gañando en autonomía e aprenden pouco a pouco sen darse conta, non? Percibímolo un pouco como un dos tesouros daqui de Cedeira, non?
e como un elemento vertebrador do tecido da dinámica social e cultural do pobo, non? Sentimos así. Porque nos toca a todos, non só ás familias que teñen nenos, toca tamén a toda a xente que ven a Cedeira e observa, pode observar pois este tipo de exposicións, por exemplo, no Museo Mares de Cedeira, ou os cartéis que se fan que están colocados nas portas da vila, e iso fai que reflexionemos sobre quen somos, quen fomos, E quen queremos ser. Quen queremos ser. Hola, rapaces. Que facedes? Estamos construindo uns robots con pezas de Lego e unha tablet. Na tablet poñemos os pasos, o montamos e despois o programamos. Miranda, e a falar do lobo. No contos hai moitos animais, pero logo non me gusta moito. Desde que os nenos entran aquí en infantil con 3 aniños hasta que se marchan do cole para o instituto, vamos a ofrecerlles recomendacións lectoras, mochilas viaxeiras, vamos a facer apadriñamentos lectores e lecturas compartidas, van a ter tertulias dialóxicas, hasta temos un club de lectura cos máis maiores e mesmo vamos a facer actividades de animación á escritura creativa. Hola, Andrea, que faz? Hola, Uxía, estamos facendo gigantes a percebín. Por que hai tanta xente? Será unha reunión? Pode ser. Vamos a investigar. Interactivos é unha actividade moi dinámica na que o alumnado se reparte en diversos postos, en agrupacións de 4 ou 5, con un voluntario. Ese voluntario que fai é dinamizar, catalizar a actividade e cada 20 minutos o alumnado cambia de posto e os voluntarios permanecen no mesmo sitio. É unha actividade moi motivante na que o alumno está moi atento. Radio? Sí, tamén temos radio, pero están no aire. As bibliotecas escolas de Galicia son cousas de tesouros que nos fan brillar, imaginar. Son viveiros onde agroman proxectos que nos fan cidadáns. Ben sabemos que iso pensades aquí, e tamén no Insti, porque dous corazóns tan impulsan máis vida. Son o corazón do colexio, e latexan. A biblioteca tal e como a vemos e a vivimos hoxe é o froito de moitos cambios continuos, non? Que xa comezaron fai moitos anos cun traballo sistemático e que recibimos un grande impulso cando empezamos a formar parte do Plan B. Este traballo é un traballo en equipo, un equipo xa consolidado, que reúne moitas enerxías, moitas ilusións, moitos esforzos, pero hai que dicir que isto non foi doado. Gracias á Asesoría de Bibliotecas Escolares de Galicia, temos a posibilidade de participar en moitos plans, en moitos programas, que nos facilitan novas experiencias, materiais, ideas e os orzamentos que son tan necesarios. Pero a parte principal da biblioteca son os nenos e as nenas.
sempre agradecidos, contentos, cheos de novas experiencias, que veñen aquí pois a compartir con todos nós, porque este é un lugar de compartir, de reunión.